Xa vimos a semana pasada que o termo escolas na nube non se refire a unha escola voando polos aires como a casa da película Up. Referímonos a unha ferramenta especialmente deseñada para os CRAs, que contan con varias escolas dispersas. A tecnoloxía na nube basease nun espazo común en Internet ao que os participantes poden acceder en calquera momento, dende clase ou dende as súas casas, o que permite unha maior implicación e interrelación entre alumnado, familia e profesores. Sí que se implican e moito, de feito os nenos entran todos, pois se non é todos os días, a maioría, pois 2 ou 3 veces á semana fora da aula entran na súa casa. E despois, como teñen a mensaxería interna dentro das súas nubes, pois é a maneira de que tamén os pais se comunican cos profes, porque lle poden mandar a través desa mensaxería interna, pois emails para preguntar como van os nenos, incluso envían fichas, descargan fichas que nós lle mandamos a través da nube, si, os pais implícanse moito. O proxecto de innovación Rede de Escolas na Nube é froito dun convenio de colaboración entre a Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, a Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia e o Centro de Supercomputación de Galicia, coa participación indispensable de profesores, familias e concellos. Calquera destes cativos sabe manexarse cos ordenadores moito mellor ca nós. Ata teñen os seus navegadores favoritos aos que lles cambian un pouco o nome. Chamanlle o da bola, que é o Chrome, e o do raposo, que é o Mozilla.